Preocupación no Barbanza e en Muros e Noia pola sucesión de roubos rexistrados nas últimas semanas, especialmente durante a noite. A veciñanza reclama máis presenza policial para recuperar a tranquilidade. A comarca do Barbanza e a contorna de Muros e Noia viven nas últimas semanas unha oleada de roubos que está a xerar preocupación entre a veciñanza. Aínda que as autoridades insisten en que os índices de delincuencia seguen sendo baixos, os últimos asaltos e furtos, especialmente nocturnos, están a romper coa sensación habitual de tranquilidade. O último episodio tivo lugar en Muros, onde 3 individuos asaltaron unha gasolineira á primeira hora da mañá. Un suceso que se suma a outros roubos rexistrados en Noia, Ribeira e noutros puntos do Barbanza. A pesar disto, en Noia, por exemplo, hai moita xente que ten a sorte de poder sentirse segura na localidade. Eu síntome segura. De momento sí. Sí, síntome seguro. Pero a maior parte coincide nun punto. Consideran necesario un maior respaldo policial, especialmente nas horas nocturnas. Bueno, eu non nos vexo moito. Agora nos conoso que son todos novos, pero moito non se ven polo medio. E se hai roubos debía de haber algo de noite, penso eu, pero non sei máis. Pois non sei, porque a ver, polo día andan, pero non sei se andan pola noite. Non sei se hai guardia pola noite, pero, a ver, eu non vexo nada normal, o que non ocorrira sempre. Creo que sí que a presencia policial de policía locales e Guardia Civil debería ser máis alta, porque sí que patrullas polas noites vense moi poucas. Creo que será polo tema de que non hai o que son os puestos, os destacamentos dos sitios non están cubertas as plazas e por eso non hai a presencia policial que debería haber na zona. Dende os concellos recoñecen que as plantillas policiais son limitadas, pero aseguran que se están reforzando os controis e estudando novas medidas como a instalación de cámaras de videovigilancia. As forzas de seguridade tamén lembran a importancia de denunciar todos os furtos, mesmo os máis pequenos, para poder actuar contra os delincuentes reincidentes.